agora sí que vemos a meta moi perto no episodio do ano Castelao, é o episodio número 14 do maratón que deseñamos neste 2025. Non foi casual, sino que está cheo de significado. O ano Castelao naceu como unha demanda das entidades da diáspora, nomeadamente de Argentina e de Uruguai, ao redor da celebración, conmemoración do seu 75 cabo de ano. A celebración do ano Castelao é un exemplo perfecto para pensar esas formas de como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior de hoxe. E para conducir este episodio de peche do Maratón de Galeguidades 2025, contamos con Paula Sabajanes, xornalista e moitas outras cousas máis, paneleteira e investigadora asociada do IGADI, especificamente no Observatorio das Diásporas, e que desde o inicio deste ano 2025 está a realizar un especial mensal sobre o ano Castelao con artigos e entrevistas que recomendo, a verdade, en cada liña para comprender aínda máis, digamos, como un anexo ao maratón, toda esta pegada de Galicia en Argentina e en Uruguai, e, vaya, recomendo cada liña. Eu xa despídome, quero agradecerlle pois, a toda a xente que fai parte do IGADI, digamos, todo ano, que consigue pois, que o IGADI siga a ser así esta fantasía global que temos de Beijing a Braga pasando por Nova York, e a Diputación da Coruña por ter impulsado este proxecto, e especificamente tamén a todas as persoas que participaron no Maratón 2025. Moitas gracias por todo, Paula. É para min un gusto deixarte xa o timón da IGADI Televisión Total e que esta segunda edición do Maratón de Galeguidades remate en Buenos Aires. Así que, Paula, obrigado e adiante. Hola Daniel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Mira, para no ser un placer que se vuelva a repetir esta emisión en conjunto, faime moita ilusión porque veo aquí, además de todo, moitos nomes como de Sol, de Fellosa, moita xente coñecida que está por aí no mundo adiante e que faime moita ilusión compartir con eles este espazo tan maravilloso. Así que moitísimas gracias ao IGADI, a túa colaboración, o teu apoio de sempre. E nada, é unha maravilla que todo o que xurdiu este ano, pois que nos dean este espazo, non? Aquí temos xente de primeiro nivel para compartir con nós este peche do maratón de Galeguidades deste ano, como son Miguel Anxo Núñez Seixas Seoane, perdón, Carlos Brandeiro e Francisco López Chesky. Despois vou nos presentar máis polo miúdo, pero primeiro vamos situarnos, como dicía Daniel, este peche no ano Castelao do maratón justifícase completamente porque ao final do ano pasado coincidiron as conmemoracións do 75 anos do pasamento de Castelao e o 80 aniversario da Constitución do Concello de Galicia. Entón, nestas homenaxes, nestas conmemoracións que se fixeron tanto na Galicia territorial como na Galicia de ultramar, que nos gusta chamar moitas veces aquí en Buenos Aires, en Montevideo, xurdiu a posibilidade precisamente desto que presenta a pregunta obrigada deste maratón, que é como podemos vencellar a Galicia territorial e a Galicia ultramar, a Galicia universal, non? A Galicia ideal, que tamén nos gusta moito dicir. Porque foi na representación desas homenaxes que xurdiu a pregunta, non? A pregunta de cal é o sitio que ocupa a Galicia do ultramar neste discurso de homenaxe de representación de Castelao na Galicia territorial.
E claro, as respostas son moi variadas e as posicións son moi diversas. Entón, todos os que estamos encantados cos debates e con esta posibilidade de repensarnos, non? De repensarnos como pobo, de repensarnos como institucións, de repensarnos como unha Galicia que está alrededor do mundo. Temos esa maravilla e esa potencialidade que teríamos que ser quen de poder aproveitar. Entón, en liña coa proposta do IGADI de repensar pois, como nos presentamos ante o mundo e como nos relacionamos co mundo dende as nosas peculiaridades, pois nesa celebración do Cabo de Ano de Castelao, na decisión posterior da Xunta de Galicia de determinar, de designar o ano 2025 como ano Castelao, temos unha grande oportunidade de pensar quen somos, como nos relacionamos entre nós, a Galicia territorial e as Galicias que están repartidas polo mundo, en Buenos Aires, en Montevideo, en Londres, en todo o mundo. E eu cheguei ao ano Castelao precisamente con esa pregunta, non? Onde está a Galicia de ultramar neste discurso e no relato que se fai da historia de Galicia actual que non se pode entender sen a participación nin do exilio, nin da emigración, nin das institucións que promoveron este recoñecemento. Entón, en primeiro lugar, vou presentalos, que cada un dos maravillosos ponentes que temos hoxe para falar deste tema poida falar en calquera outro lugar de España, senón que lles permite, lóxicamente, o acceso ao sistema universitario español e, por extensión, o espazo europeo de educación superior. Por lo tanto, máis aló de cambios metodolóxicos, máis aló de procesos que aínda temos que ir deseñando ao longo desta segunda metade do curso, sentímonos moi ledos porque para o alumnado é unha moi boa nova, porque lles abre campos ata agora un pouquiño máis coutados, os universaliza dentro do ámbito de formación, e para o colexio, pois tamén, porque é un salto de calidade en moitos aspectos que sería longo explicar. Moitísimas gracias, Carlos. A verdade é que é unha nova que nos encanta compartir e que, bueno, supoño que todo o mundo compartirá con nós, non? Gústanos moito dicir que o colexio é o proxecto de futuro que temos en Bos Aires, en parte da Galicia exterior, moito dese mérito o traballo que facedes a diario, así que no que toca, felicidades, noraboa. Bueno, agora vamos presentar o presidente da Fundación Castelao, que antes lle cambiei o nome, espero que non se enfade moito comigo, Miguel Anxo Seixas Seoane, que é galego, que traballa en Galicia, na Galicia territorial, é historiador da arte, investigador, bueno, como dicía, o actual presidente da Fundación Castelao. Tivemos a sorte, a enorme fortuna de coñecer este ano parte do traballo que fai nas presentacións que fixo mentre estivo visitando con ocasión da Feira do Libro de Buenos Aires o país. Supoño que as investigacións que fai pois veríanse, supoño que noutro contexto, cando visitou a Pampa, por exemplo, ou algunhas situacións no terreo do que leva estudando toda a vida, porque publicou unha das biografías máis completas que se poden imaginar en Galacia, Castelao, constructor da nación. Bueno, damos ya benvida e deixamos que se presente se ten algo para contar agora antes de entrar xa de cheo no ano Castelao. Antes de nada, buenos días a todos. Comprobar que se escoita a miña voz, que se sinte perfectamente. Coitámoste alto e claro, Miguel Anxo. Moi ben, pois é importante falar ben e que nos entendamos, porque é importante que nos entendamos. Sí, agradezo moito a oportunidade de achegarme a Argentina, ben unha débeda que tiña coa Pampa, eu soñaba coa Pampa, coñecía digitalmente, coñecía a través de fotografías, pero non a percibín, non sentín os berros das cotorras, non sentín esa paisaxe árida, ese areallo
que se senta ali, non chega a sentir o vento pampeiro, vin os cardéns, vin os caldéns, e todo eso importante que, de tal maneira que cando cheguei todo o capítulo da Pampa dese libro está cambiado. Quer dicir que eu aproveito para refacer os libros constantemente, esa famosa frase que decían de Borges: usted por que publica? Para non seguir corrigindo. Pois eu, unha vez que acabo de publicar, sigo corrigindo e agradezo todas as chegas que me fagan. Ese era un capítulo que estaba ben, pero ahora está moito máis completo e creo que se hai alguna posible edición no futuro, pois aí queda preparada. O sea que agradezo a estadía na Argentina, a coñecer a algunha xente coa que puiden falar e coller algunhas ideas para que podamos facer algo mellor entre todos, non? Así que moitas gracias pola vosa hospitalidade. Nada, en terceiro lugar, Francisco López Chesky, que é membro do Partido Galeguista, é un dos impulsores desta iniciativa que levaba tempo, anos, creo eu, agora contará el mellor, xestándose, de 11 institucións de Buenos Aires, de Montevideo, en Uruguai, para propoñer ao Parlamento de Galicia que se recoñecese a Castelao como primeiro presidente de Galicia. Entón, Chesky, é un honor terte aquí con nós. Non sei se podes encender a cámara para que todo o mundo poda verte. Comenzaríamos contigo xa de cheo, pois o capítulo dedicado ao ano Castelao, preguntándote como xurdiu, se nos podes contar para que o resto da xente saiba cal é o traballo, como xurdiu esta idea das institucións e do Partido Galeguista de facer esta proposta ao Parlamento galego. Bueno, non sei se me vedes, sí? Vedesme? Non, Chesky, non te vemos ainda. No? Pois é unha mágoa, pero bueno, en fin, pero escoitádesme cando menos, non? Eso sí. Perfecto. Bueno, pois nada, eu primeiramente agradecerlle, como non podía ser de outro xeito, ao IGADE e a Diputación da Coruña, que a través deste maratón sexan quen dixunguir os sentimentos a través da palabra e das ondas de toda a Galicia universal. A ti tamén, Paula, por suposto, polo teu convite, e comenzar primeiro dicindo que para min é un honor o poder acompañarvos hoxe á beira de dúas persoas que para min son importantísimas e deben selo para o país. Estou falando, lógicamente, de Miguel Anxo Seixas e de Carlos Brandeiro. Falar de Carlos é un luxo. Carlos representa o sentimento máis noble, o sentimento máis arraigado do país en Bos Aires, representa a cultura, representa a referencia de todos nós. E que vou a dicir de Miguel Anxo? Miguel Anxo é a persona de Galicia que máis coñece a vida do noso irmán, a vida do noso guieiro Daniel. Por lo tanto, es comenzar a miña intervención agradecendo enormemente, Paula, que me permitas estar ao lado destas dúas persoas que para min significan moito. E entrando na túa pregunta, sí, é certo que dentro do Partido Galeguista levábamos traballando xa 4 ou 5 anos na idea de que de algún xeito deberíamos recoñecer a figura de Castelao como que é o primer presidente de Galicia. E por qué? Porque, bueno, así está, así se recoñece o ser o primer presidente do Consello de Galiza e temos que recoñecer que hoxe, a Deus gracias, Galicia é unha nación, Galicia é un país gracias a figuras como Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao ou figuras como Alexandre Bóveda, non? Que pasa? Lóxicamente, como coñecemos a vida política do noso país e do resto dos países, nós sabíamos que se intentábamos facer esta proposta ao Parlamento partindo somente do Partido Galeguista, non nos iba a ser nada doado sacala adiante. Entón, o que fixemos foi falar con todas aquelas entidades de Alemar, sobre todo de Galicia, da Argentina e do Uruguai, que tuveron que ver coa vida de Castelao. Non foi doado, tardouse un ano
bueno, que elas fixeran as súas asambleas, que falaran cos seus socios, etc. Pero ao final fomos capaces de facer o manifesto que dou pé ao que o Parlamento recoñecera cando menos a Castelao como presidente do Consello de Galiza de maneira institucional e precursor do noso autogoberno, ¿no? E iso foi gracias a todas as entidades alén do mar, sobre todo, insisto, as firmantes dese manifesto, que foron as entidades de Argentina e do Uruguai. E vos pensades, teño a Carlos Brandeiro de representante das institucións nesta mesa, pero non podo conter a vontade de preguntarte, ti pensas, o Partido Galeguista pensa que se conseguiu o obxectivo desta idea, desta proposta, desta necesidade que sentíades tanto as institucións como o Partido Galeguista de recoñecer a figura de Castelao? A ver, de recoñecer a figura de Castelao, sí, polo seguinte, porque Castelao ninguén dubidaba, nin discutía que efectivamente foi o primer presidente do Consello de Galiza, pero nin siquiera eso estaba recoñecido de maneira oficial. Entonces, o que é o recoñecemento, sí, pero lógicamente nos pretendíamos algo máis, que era o recoñecemento como o primeiro presidente de Galiza. De calquer xeito, adianto, xo dixe en algunha ocasión que si o día de mañán o Partido Galeguista se decide a participar da política activa neste país e se requerira a necesidade do Partido Galeguista para chegar a configuración de calquer tipo de goberno de unha ou outra banda, nos exixiríamos como primer punto ese recoñecemento. Por lo tanto, nos seguimos nesa loita, seguiremos sempre nesa loita. Perfecto, Chesky. Déixame que lle pase a palabra a Carlos Brandeiro como representante que teño na mesa das institucións e o colexio asinou ese pedido. Entón, Carlos, ti pensas, primeiro, por que participache desde esta iniciativa? E a mesma pregunta que lle fixen a Chesky, si pensades que esa vontade se cumpriu finalmente. Eu penso que o colexio asinou, eu non son quen asinou, foi o presidente da Delegación Argentina da Fundación Galicia e América, que é a autoridade que competía que asinase, e nos fixémolo como un feito de solidariedade cunha iniciativa que viña dende Galicia e que considerábamos como institución galega aquí en Buenos Aires, pois considerábamos necesario estar. Se conseguiu ou non o obxectivo primixenio, eu penso que o obxectivo fundamental sí se conseguiu. É dicir, eu creo que houve unha concordia, un entendemento. Cada partido, cada institución, pois, en definitiva, puxo a súa achega. Como se adoite decir, sumando achegas é como se logran os obxectivos, non? Neste caso, pode que houvese unha idea de máxima, pode que houvese unha idea non de mínima, sino de media, chamémoslle así. Creo que se logrou moito e creo que a Xunta de Galicia pois desenvolveu moitísimas actividades e segue a desenvolver moitísimas actividades a prol de poñer en valor a figura de Castelao. Tamén creo que esa iniciativa pois é como unha especie de fincón, de alicerce que pode conseguir que dende a diáspora pois entenda a Castelao non como unha figura ornamental, senón como unha figura activa, con un pensamento activo que hoxe en día pois ten vixencia. Iso a mí sempre me fai ou dame moito que pensar, non? Cando leo os textos, por exemplo, da Xeración Nós ou por suposto de Castelao, vexo que eses textos pois seguen tendo aínda hoxe vixencia e que, parece como que houve 100 anos aínda nos que non avanzamos o que teríamos que avanzar como pobo, non? Por lo tanto, a nosa adhesión a todo aquilo que conleve unha defensa
real de Galicia, en este caso dunha figura que evidentemente non fai falta explicar moito a súa transcendencia como constituinte da nosa identidade como pobo, pois o colexio vai estar sempre ao carón. É dicir, eu sempre digo unha cousa que se me permite isto, somos un colexio, nós non somos un centro societario, un centro deportivo, un centro cultural, somos un colexio. Entón, como colexio, nós pues, traballamos modestamente, contribuindo a que os nosos mozos e mozas pues, coñezan a nosa realidade. E, de feito, isto creo que xa mo escoitaron vostedes moito, eu sempre parto dun punto que ás veces aí na Galicia territorial non se entende moito, é que hoxe en día para transmitir todas estas realidades temos que facer unha especie de liña do tempo inversa, non? Os rapaces temos que mostrarlles a Galicia real de hoxe, esa Galicia punxante, os cativos o que queren é coñecer a Diego González Rivas, Ángel Carracedo, Estrella Galicia, Inditex, os satélites en órbita. Esa é a base pola cal, ou a partir da cal, nós trasladamos cunha esa liña de tempo invertida toda a nosa historia, non? E eles aí achéganse con moito máis interese a esa historia. Pero xa digo, partamos da base de que somos un colexio, polo tanto, toda iniciativa que defenda a identidade de Galicia, neste caso a figura tan trascendente de Castelao, nos vamos sempre estar ao carón, porque é o que facemos diariamente, non é que sexamos ou que esteamos facendo algo extraordinario, non? É dicir, oxalá, moitas veces isto dice, parece que estou como deixando de lado os traballos das outras institucións, non? E moitas veces din, o colexio vai por unha liña, claro, é que o colexio, como colexio, ten que ir por esa liña, porque está educando a nenos, nenas, adolescentes, entón, pois temos que buscar unha liña moderna. Entón, eu sempre, modestamente digo, o colexio vai por unha autoestrada que ten moitísimos carrís. Todo aquel que se queira sumar a esa autoestrada ocupando eses carrís é que vai ser moi ben vido. O que non pretendan é que o colexio deixe esa autoestrada e pase a circular por outro tipo de vías de comunicación. Non sei se me expliquei. Sí, o colexio nada máis e nada menos, non? Que o proxecto de futuro que temos. Moitas gracias, Carlos. Miguel Anxo, a pregunta para ti é un pouco adaptada porque como ves ti esta designación, esta homenaxe, primeiro o pedido de recoñecemento que emana das institucións de migración e despois a designación por parte da Xunta de Galicia do ano Castelao. Supoño que como presidente da Fundación Castelao, pois non se pode ser máis optimista. Pero como ves ti? Creo que é unha sorte que vivamos nun mundo donde triunfa ou reina a democracia. A democracia é entenderse e negociar coas persoas e cos outros, e aceptar o demais. Hai que negociar e hai que tratar. Cando se ten maioría absoluta é moi fácil facer as cousas. Cando non se ten maioría absoluta, pois é necesario usar a inteligencia. Castelao nunca contou con maioría absoluta en nada. Sempre estivo en minoría. Foi un home igual que o Partido Galeguista que ia crecendo, que ia aumentando en militancia, pero sempre soubo sumar con Izquierda Republicana, con republicanos, distintas faccións dentro do partido, había os católicos, non católicos, conservadores, ultracatólicos, pero era consciente de que había que sumar entre todos para conseguir un estatuto de autonomía. Entón, que o goberno galego decida dedicarlle o ano 2025 a Castelao é algo que é moi satisfactorio e parecenos moi xusto, é a segunda vez que se fai. Que non houvese un acordo institucional de todo o Parlamento e que fora unha declaración por parte do goberno de Galicia, que sempre usamos máis tamén a palabra xunta, que é algo que tamén teríamos que ir aprendendo a dilucidar, é dicir, hai o goberno galego e pois hai todo un organismo que está composto polo goberno galego, polas xuntas, polos
polas consellerías, polo Parlamento, polo Valedor do Pobo, polo Consello. Todo iso é xunta, da palabra de xuntar. Entón, o goberno galego que tuvo que chegar a un acordo solo, unilateralmente, porque as outras partes non consideraron que unha figura que nos une tanto e que é indiscutible, igual que Rosalía, pois non houvese un acordo conxunto, non deixa de ser un fracaso. Hai que recoñecer que é unha figura que podía unir, que podían ceder uns e podían ceder outros, e podía haber unha foto de conxunto onde todos se sintan orgullosos como galegos, deixando a idea de lado as ideas partidistas, non políticas. Non é o mesmo, toda actividade é política. Este acto que estamos facendo é política. Falar en galego é político, falar en castelán é político, falar en inglés é político. Toda actividade que fai un home é política. Entón, por un lado, un grado de satisfacción porque o goberno galego desinou eso, un grado de frustración porque non é un acordo unánime de todas as forzas parlamentarias, e entón, nese sentido, pois, estou un pouco decepcionado porque creemos que Castelao fixo moito por Galicia e os galegos tiñamos que ser o suficientemente xenerosos para quererlle tanto a él como él nos quixo a nós. Non sei se Moitas contestas gracias. as preguntas. Sí, contestaste a pregunta, quedo pensando, porque a próxima pregunta que tiñamos preparada en Ugadi é que valoración fan, xa que chegamos estes días ao Ecuador deste ano, que xurdiu pois, deste xeito que distí, un pouco pois, entre diversas opinións, e que nos fai pensar tamén o que decía ao principio, non? Como nos vemos nós, que relación temos coa historia, non só con este momento, sino de cara a nosa historia, como nos posicionamos, pero bueno, estamos no Ecuador deste ano, fixéronse moitas cousas, o primeiro é a determinación de homenaxear, de conmemorar a figura de Castelao con todas as súas características, todo o que ti dixeches agora e todo o que mencionaron tamén os outros componentes da mesa, pero que valoración faz, non? Antes de pasar aos outros, xa que estou falando contigo, deste medio ano, e que pensas que falta para o seguinte semestre, pero tamén a medio plazo, non? Porque quero dicir, isto pode despertar moitas discusións ou moitas conversas para, como diste, chegar a acordos e a partir de agora facer algo novo. Imos por partes. Hai que ser agradecido por calquera actividade, por insignificante ou pequena que sexa, que se faga, por calquera. Eu agradezo que desde a individualidade, as institucións, a nivel personal, a nivel colectivo, a nivel do que queirades, se faga calquera cosa. Cando digo calquera cosa, váleme calquera cosa, porque eu teño asistido a cousas de calquera tipo, é dicir, desde unha persoa que regala un busto, unha persoa que fai un recitado dos seus textos, unha persoa que achega un novo libro que cree que pode ser interesante. Entonces, calquera cosa que se faga por él desde calquera ámbito. Hai persoas, hai unha cociñeira en Santiago que mesmo fixo un plato dedicado a Castelao. Quer dizer que é unha maneira de que esa estrela Michelin de Santiago pois homenaxee a Castelao. Está ali un proxecto que se chama Alba de Gloria. Ti vas a comer ali e vas a comer un plato que se chama Alba de Gloria. Creo que Castelao tamén se pode degustar e creo que tamén hai creatividade na cociña. Entón, nese sentido, son moi agradecido a calquera cousa. Ora ben, que sexa agradecido non quere dicir que non sexa cobizoso. Eu son moi cobizoso como era Castelao, que era moi cobizoso. E nese sentido, todo o que se faga neste ano pareceme insignificante ou moi pouco con respecto ao que merece a figura de Castelao. Unha figura de Rosalía ou a figura de Castelao, que é do máis grande que temos, requeriría esforzos máis conxuntos e moito máis cobizosos. Poño un exemplo. Onte eu estaba convidado á Televisión de Galicia, que cumprí 40 anos. Temos unha televisión propia que consume moito diñeiro e con grandes profesionais. Esa televisión, durante 40 anos, aínda non foi quen de facer un documental codicioso ou unha serie de documentais de personaxes grandes da historia. Non podemos ter unha televisión de Galicia que se convirta nunha romaría.
Está ben a música etnográfica, está ben a música, pero a televisión tamén ten que facer produción propia. E cando ti me contas que non sabemos nada de América, ou só saben 4 eruditos que se dedican a ler libros moi difíciles ou moi ardos de encontrar, é unha pena que non haxa unha serie de televisión que se emita e que conte historia dos galegos pois no mundo, ou como se creou a lingua, ou a historia dos suevos en Galicia. Sabe algunha vez que o primeiro reino europeo que se creou en Europa foi o reino suevo no 411? Que no 456 desapareceu un reino que chegaba ata Sevilla. Conoce alguén a Hermerico, o primeiro rei suevo? Conoce alguén ao seu fillo Rechila e a Rechiario? Coñecemos algo dos trovadores medievais? Coñecemos algo? É dicir, temos unhas ferramentas extraordinarias, unha televisión, unha radio galega, un Consello da Cultura, un Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, 3 universidades, temos demais, están todos infravalorados, porque non somos quen de aproveitar todas esas sinerxías para facer cousas. Entón, desde ese punto de vista, digo, unha persona que non ten unha televisión, que non faga un documental, podo entendelo. Entón, eu creo que eses esforzos voluntarios que existían antes de facer cousas a xente con voluntarismo e con esforzo, ten que ser xa superado por ese esforzo de 3 universidades, de centros de investigación, de xente que pode facer grandes cousas para que digamos aos galegos e ao resto do mundo de que existimos, de que temos unha identidade e que somos quen de facer cousas que poden ser interesantes. Entón, nese sentido, os galegos non pasamos de un nivel moi elemental de coñecemento, quedámonos nun nivel moi gastronómico, folclórico, e creo que a veces hai que decirle ao mundo que hai xente de talento que é premiada fora, que leva un premio nacional ou que é recoñecida nunha universidade de fora, e creo que aí os medios de comunicación, para ser públicos, que non estamos falando de unhas televisións privadas, que as privadas buscan o beneficio, tiña que haber unha BBC galega, unha BBC que nos enseñara como era Castelao, como era Pampa, como foi tantos personaxes que viviron por Argentina, polo mundo, cales foron as contribucións de galegos ao mundo, cal foi a historia dos mosteiros, cal foi a historia da amortización, cal é a historia do viño. Non sabemos case nada. Todo está escondido. Cal é a historia da Galicia que vive habitualmente, la tella preserva o legado de esa Galicia territorial que, bueno, eu contigo non me vou ensañar. Mira, xa falamos deste tema cando coincidimos, eu estou moi contenta de que a Fundación Castelao teña un mapa como ten, no que se representa a posibilidades de sinalar os sitios onde está Castelao, porque esa Galicia que nós, os que estamos fora, vemos, nós estamos en Buenos Aires, en Uruguai e tal cual, pero o mapa que vemos nós vemos o mapa de Galicia, nós estamos en Galicia agora mesmo en Buenos Aires. Sí. Supoño que o resto da xente que participou no maratón sinte o mismo, pero non vamos a entrar nese debate agora, porque queda Chesky. Quero te preguntar, por favor, Chesky, si ti pensas que valoración faz deste medio ano e si pensas que queda algo por facer no seguinte semestre dentro do ano Castelao. Chesky, podes me escoitar? Bueno, ten algún problema de son, así que podemos esperar a que el recupere o audio. Mentras tanto, que xa non queda moito tempo, supoño que Daniel nos deixou aquí o mando, podemos aproveitar todo o tempo que nos dé a gana, pero tampouco podemos abusar. Entón, teremos que facer xa a pregunta de rigor, que é a obligatoria do maratón, que é como Castelao conecta a Galicia exterior coa Galicia territorial, do que estiven falando é en todo, pero concretamente unha idea que teñades, Miguel Anxo, empezas ti, como pode Castelao, que emblema desta conexión, conectar aínda máis este ano Castelao a Galicia territorial coa Galicia exterior? Mira, en primeiro lugar quería decir que ti, con este programa e o IGADI... Hola, ahora sí. Sí, Chesky, está contestando Miguel Anxo. Si agarras un pouquiño, xa damoste paso a ti tamén despois. Nada, era para ver si xa estaba outra vez en línea. Perdón. Sí, estás aquí, escoitámoste alto e claro. Quero dicir que este programa que fai o IGADI, polo que os volvo a felicitar, non deixa de ser unha especie de suplemento
ou de contribución a eso que non fixeron as outras institucións. É dicir, estamos usando esta pantalla como se fosse unha televisión, salvo que eso que teria que facer ao mellor a Televisión de Galicia ou teria que facer a Radio Galega, pois non o está facendo. Entón estás facendo unha especie de sucedáneo ou de sustituto de algo que tiña que facerse con moito máis cobiza. Por lo cal, ante a carencia desa realidade, dese feito que non se fai, buscamos elementos que podan compensar esa carencia que temos con os medios irrisorios frente a unha grande potencialidade de miles de traballadores que traballan nunha televisión pública. Entón, unha das cousas que me interesaba decir é se hai algo que caracteriza a emigración galega fronte ás outras emigracións, porque toda Europa, menos os franceses, emigrou. Non só hai que ir a Argentina para escoitar todos os acentos de Europa e de case todas as partes do mundo para saber que menos francés, que algún francés tamén había, acabou ali arribando a Argentina. Todos descenderon dos barcos, non? Pois unha das características que ten propia a emigración galega é que, inda que foron para lá e a mitad da poboación que marchou para lá quedou, pero a outra volveu, que hai moitos que volveron, ese vínculo con Galicia sempre se mantivo. E inda que eran meses a travesía nos barcos, chegaban as publicacións periódicas, chegaban as fotos, chegaban as cartas, había relación entre as dúas bandas do Atlántico. Entón Galicia sempre, dunha maneira ou outra, estivo conectada, salvo esas distancias que levaba esa travesía, con América. Debémoslle moito a América. Casi somos un froito americano. E non só polos avances que hai aquí. Antes falaba antes Brandeiro dunha estrela de Estrella Galicia, que é unha gran empresa, pero é unha empresa galega que naceu en México. Foi un tío que foi alá, formouse, volveu aquí, montou unha fábrica de xelo e ora acaba de montar unha fábrica que acaba de ampliar, que produce 72.000 botellas a hora. 72.000 botellas de auga de Cecebre son convertidas en cervexa na nova factoría. Entón, non só eso, senón que ti vas andando pola rúa e ves a rúa Policarpo San, ou ves o Teatro García Barbón, ou falas do hino, ou falas do que sea, e digamos que América financiounos e América tamén nos educou e tamén nos instruiu. Entón, as relacións entre Galicia e América teñen que ser continuas. E ora que hai estes medios de móviles, plataformas e todo eso, é moito máis doado. Entón, esa Galicia ecuménica, que é a palabra que debemos usar, esa Galicia universal, pois xa non é só a territorial. Entón, eu creo que os vínculos teñen que seguir por aí e habría, así como hai un programa Erasmus, pois teria que haber un programa Galicianos, que era conectar a todos os galegos do mundo para que se podan participar das mesmas ideas e, sobre todo, que estén informados, porque se non están informados non poden ser xustos nas súas apreciacións ou non saben como actuar. Entón, nese sentido, se hai unha figura admirable, volve a ser a figura de Castelao, porque Rosalía non saiu de España, estivo pola península, probablemente ni siquiera se achegou a Portugal, ainda que escribiu para algunha revista portuguesa, pero a figura de Castelao é unha figura moi importante porque é moi fascinante. É unha figura que é un grande escritor, é un grande dibuixante, o que ele escribiu non pasou, senón que sigue loitando contra a injustiza. Calquera dibuixo que ti collas e lle cambias o pé, pois pode ser un dibuixo actual. Ao mesmo tempo é un home que formou parte da República, é un home que formou parte do ministerio, foi ministro co goberno republicano, pero ao mesmo tempo Castelao foi a Bretaña, estuvo nas Cruces de Pedra, foi a Portugal, a Lisboa, eu teño dentro uns días unhas xornadas en Lisboa, falando de Castelao, pero ao mesmo tempo foi a América, estivo en Argentina, pero estuvo en Cuba, pero estuvo en Montevideo, pero estuvo en Nova York, pero percorreu América para conseguir diñeiro, foi un home que expuxo en Moscova. Entón, que personaxe máis grande ten Galicia que percorrer a case medio mundo defendendo a xustiza e loitando contra a injusticia? Non temos unha figura tan grande como el. Os dibuixos dos álbuns de guerra percorreron o mundo inteiro, foron traducidos a esas linguas, foi recoñecido como un home de grande talento. Non hai escritor, nin siquiera hai un ilustrador, ainda que Seoane é un grande pintor, que teña a repercusión internacional que ten Castelao. Entón,
Con Castelao podemos ir a moitos sitios e abrir moitas portas e fascinar a moita xente. É un gran cabalo gañador que temos que saber aproveitar e a veces non somos capaces da grandeza que tivo Castelao. Por iso Castelao é inmenso e teríamos que sumarnos todos para aproveitar o seu grande nome. Moitas gracias, Chesky. Agora sí, se estás aí, escoitamos si tes algunha idea de como deberíamos, de que quere o Partido Galeguista, que espera o Partido Galeguista de cara ao segundo semestre deste ano Castelao. Mira, intentaba dicirche antes, cando non me escoitabades, que acababa de escoitar a Miguel Anxo, como acabo de escoitalo ahora, e eu teño que dicilo, porque ademais o sinto. Eu son unha persona, coñecedesme, que sempre digo o que sinto, non? Eu asumo todo o discurso de Miguel Anxo Xeixas. Asumo todo o discurso. E quédome con aquelo que él se preguntaba, que é o seguinte, vamos a ver, como é posible que nun ano Castelao, donde Castelao é unha persoa reivindicada, reivindica calquera, todo mundo, dun lado, de outro, dun sentimento de máis alá, cada quen ten o seu Castelao. Pero iso é importantísimo, porque iso quere dicir que Castelao é o Castelao de todos. A todos llevemos algo de un xeito ou de outro que se acerca a nós. Como é posible, entón, que non fóramos quen de facerlle o homenaxe que realmente demandábamos e demandabades dende alén mar? É dicir, cal é o sentido? Que é o que está pasando aquí? É moi fácil, mirade, eu que crucei, como ben sabede, o charco, e ademais en Nadal, o día 6 de Nadal, fixemos ese gran homenaxe de toda a Argentina ao recoñecemento de Castelao, aí sí, como primer presidente de Galicia no centro galego, podo vos asegurar que o sentimento que se palpa, que se vive alén do mar, non ten nada que ver co sentimento da Galicia territorial. É posible que moita xente de alén mar non saiba quen é o presidente da Xunta de Galicia, fíjate o que vou a dicir, pero todo o mundo sabe quen era Castelao. Por lo tanto, que lle falta a esta terra? A esta terra faltalle sentimento. Que lle falta aos nosos gobernantes, os que respeto, lógicamente, só faltaría, os que gobernan e os que non gobernan. Que lle falta ao noso goberno? Sentimento. Por lo tanto, que voto eu de menos, para centrarme na pregunta que me facías estes 6 meses? Bueno, pois eu voto de menos que a figura de Castelao non pasara por todos os colexios, dende cativiños hasta menos cativos. Non estuvo nos colexios. Había que aproveitar este ano Castelao, porque vou dicir algo que non dixo o presidente da Fundación Castelao, Miguel Anxo Xeixas. A idea do ano Castelao parte o 17 de agosto, Día de Galicia Mártir, dun acto que se fai todos os anos en homenaxe ao pasamento polo asesinato de Alexandre Bóveda. El é testigo. Estando el pola súa fundación, pola fundación de todos nós, lógicamente, estando eu e a xente do goberno e coa representación da Argentina, de toda a xente da Argentina e do Uruguai, fomos quen de propoñer para que o ano 2025 fora o ano de Castelao. Isto, ao mellor, é algo que non se sabía. Por lo tanto, Castelao debería estar nos colexios para os cativos. Non estuvo. Sí, están todos os lados. Ten razón, Miguel Anxo. Hai 40.000 actos. Cada quen fala do seu Castelao o seu xeito. Non pasa nada. É enriquecedor, é bo. É señal de que é unha figura de todos. Pero o goberno da Xunta de Galicia non foi... Entón, Chesky, queda pendente entón unha grande homenaxe. Temos 6 meses todos, aquí e ali, quen queira sentirse invitado tamén a facer unha grande homenaxe a Castelao dende
a figura poliédrica que cada un de nós pode representar en el o que queira. Incluso pódense reclamar máis homenaxes. Perdoade todos que temos xa nada de tempo para continuar deste tema, daría para facer 3 ou 4 maratóns seguidos. Agradezo moito a Carlos Brandeiro, a Miguel Anxo Seixas, Seoane Chesky, a ti tamén. Quereríamos pechar dende Ugadi este maratón cunha homenaxe tamén con unha faceta máis desta figura poliédrica que decíamos recén de Castelao. Vamos deixalos. Primeiro agradecer, pois, como dixo Daniel Palau, a Diputación da Coruña, a todas as persoas que participaron neste maratón e todas as persoas que fan posible o Ugadi. Para pechar esta edición, esta segunda edición, imos proxectar unha entrevista que fixemos con unha persoa que probablemente non coñeza a ninguén en Galicia, de momento. Chámase Juan Carlos Gómez, e Juan Carlos Gómez é un argentino, un tucumano, un migrante dentro do país, como tantos outros, a nosa xente. Juan Carlos leva máis de medio século coidando dos obxectos e do legado que deixou Castelao cando vivía aquí ao centro Ourenzán. Esta persoa é Bedel, do Centro Galicia de Buenos Aires, coido que merece unha homenaxe enorme deste mundo enteiro que temos, porque el é o que axuda a que este legado que nos representa a todos nós e que nos axuda a entender quen somos e como estamos neste mundo, el leva 55 anos coidando del. Entón, unha pequena homenaxe a Juan Carlos e a todos os Juan Carlos que hai no mundo que nos axudan a ser galegos aínda por moito tempo máis. Despedímonos neste maratón sen antes de desexarlles a todos moi feliz Día da Matria mañá, da Patria, do Día de Galicia ou do Santiago Apóstolo. Feliz día, celebremos a nosa identidade, vémonos o ano que ven. Moitas gracias. Muchas gracias a vos. Bueno, Juan Carlos, gracias en primer lugar por acceder a hacer esta entrevista para el programa especial que va a ser Ligadi sobre el año Castelao. Desde Ligadi pensamos, conociéndote, como te conocemos, que sos un testimonio fundamental para este año Castelao y lo que significa. Así que yo, si a vos te parece bien, te voy a hacer unas preguntas y me vas contando. ¿Vos de dónde sos, Juan Carlos? Yo soy de San Miguel de Tucumán, el Jardín de la República donde se declaró la independencia. Y vine a los 21 años. Y mi primer trabajo acá en Buenos Aires fue en enero de 1972 en el Centro Gallego de Buenos Aires. Ahí trabajé en el Centro Gallego de Buenos Aires 8 años. Mientras trabajaba en el Centro Gallego me hablaron del Centro Lorenzano, que ahí se había ido el casero, y entonces ahí tuve una entrevista con el presidente Lorenzano, el señor Antonio Gómez, con Arturo Naval y con el secretario Ismael Alonso. Bueno, ahí me dijeron y me aceptaron, y a partir de ahí trabajaba en el Centro Gallego y atendía el Centro Lorenzano. Bueno, ahí en el Centro Lorenzano atendíamos yo la junta directiva y mi señora atendía la comisión de damas. Y bueno, y ahí nosotros con mi señora hicimos una sala que había un salón libre, porque el Centro Lorenzano tenía 3 entradas, 2588, 2586 y 2584. 2584 era un salón grande, y ahí nosotros con mi señora entre los dos hicimos un salón con todas las cosas de Castelao, que era un orgullo para la gente de Lorenzano, visitas que iban, y lo primero que hacían es llevarlo a la sala a ver esa sala que estaba todos los de Castelao. Y después de todo eso, bueno, cuando se une con el UCN, se forma en el Centro de Galicia, todas esas mudanzas las hice yo, tanto cuando del Pontevedrés y el Coruñé, que se llamaba Asociación Gallega, también esas mudanzas todos fueron ahí al Centro de Galicia, y del Centro de Galicia trajimos todo para acá y acá las guardamos. Y como es, bueno, todas esas cosas que siempre cuidábamos ahí, como es, siempre me decían los directivos, mirá Juan Carlos, que eso vale mucho dinero, diciendo por los cuadros, tanto el de Castelao como el de Colmeiro, que estaban allá. Bueno, todo eso cuidábamos nosotros y lo atendíamos a los directivos.
Y después de ahí, cuando empezamos la mudanza, tengo una anécdota cuando en un traslado de Lorenzano al Centro Galicia, que ya se llamaba Centro Galicia de Buenos Aires, un día me llama Brandeiro, mira, tengo una comunicación con Monjardín, que es de la Junta, no sé qué, de algún lado de cultura de allá. Y me dice, ¿quiere saber? Que dice si es cierto que al cuadro de Castelao lo habían apuñalado. Entonces yo le digo, no, nunca fue así. En la mudanza que hicimos de Lorenzano al Centro Galicia, que son 4 cuadras, entonces ahí en la mudanza iban varias cosas y bueno, ahí sin querer, en ese tiempo el director de la Galería de Arte, Pedro Echeverri, que me acompañó a hacer la mudanza, no sé, se afirmó y el cuadro pegó en un marco de hierro y ahí se rajó, pero eso no fue que lo apuñalaron. Pero esa anécdota la tengo yo porque me llamaron de allá para preguntarme si era cierto, pero no fue así. Y bueno, después una vez que se hizo todo ese traslado allá, también en el Lorenzano lo conocí a don Rodolfo Prada, charlaba mucho con él, y creo que él era apoderado de Castelao o algo así. Y bueno, yo lo acompañé varias veces porque al trabajar en el Centro Gallego también lo encontré internado ahí en el 5º piso, lo iba a visitar todos los días hasta que yo me fui del Centro Gallego y después me enteré que don Rodolfo había muerto en el 1981. Yo te estoy hablando que yo lo visitaba en el 79, que más o menos que yo dejé el Centro Gallego. Y de ahí seguí en el Lorenzano hasta que me llamaron del Centro de Galicia y a partir de ahí del Centro de Galicia todas las mudanzas. En el Lorenzano, digamos, todo lo que cuidábamos las cosas de Castelao, también en un archivo que fuimos arriba que había, recuperé unos libros que eran muy poquitos, que era Cruce de la Pedra, algo así, ¿no? Y ahí donde está todo lo del fallecimiento de Castelao, el acompañamiento, y bueno, todo eso, y esos libritos los conseguí, porque la mayoría estaban todos, hasta Opinión Gallega, Lorenzano, los periódicos que había ahí, estaban todos comidos por los ratones, ¿eh? Así que bueno, todo lo que pude recuperar y todo eso lo llevamos al Centro Galicia. Y después estando en el Centro Galicia, bueno, recuperar todas las cosas de ahí del Lucense, de Suárez, todo lo que había, la cerámica, limpiarlas, acomodarlas, guardarlas, la he armado 2 o 3 veces a todos los cuadros esos que hizo Suárez, porque estaban todos en la pared. Bueno, todo eso también lo encontré en un pasillo que va allá, otra cerámica chiquita, que esas nunca las vieron. Bueno, todo eso las recuperamos y las trajimos todo para acá y están todas guardadas acá en la nueva sede. Si alguna otra cosa más quieres saber. Sí, yo quisiera saber cómo te imaginás vos que era Castelao viendo la obra. ¿Vos cómo pensás que era Castelao viendo la obra y después de llevar tantos años cuidando sus cosas y cuidando su memoria, ¿no? Sí, no, yo digamos todos los asuntos de Castelao y yo me voy enterando por los eventos que hay. Por ejemplo, hace poco fue lo del Parlamento de Galicia, también, digamos, hablando de eso. Y yo conozco a todos los presidentes del Centro de Galicia, que fueron, digamos, todas las personas que fueron el presidente de Galicia, don Fernández Albor, Fernando Lache, ¿cómo se llama? Emilio Pérez Tauriño, Fraga Iribarne, Alberto Núñez Feijó y ahora Rueda. Así que yo a todos los conocí, a todos los presidentes, también como así los consejeros, todas esas cosas. Y bueno, y a don Luis Pedro Tosar también, que me apreciaba muchísimo porque era de Lorenzano y él es de Orense. Y bueno, todo así, gente que fui conociendo, lo mismo de acá, el Centro de Galicia. Yo soy muy agradecido con nuestro presidente José María Viralén, también los conocí a todos los presidentes de acá, don Darío Lamazare, que me decía, cuando venía alguna visita y me presentaba, decía, esta es la mejor adquisición que hizo el Centro de Galicia. Decía, como que yo les cuidaba las cosas, los atendía, todo eso. Así que gracias a Dios yo me siento muy bien con ellos, con la colectividad. ¿Y vos conocés Galicia, Juan Carlos? No. ¿Y cómo te imaginas que es? Y yo me imagino que debe ser hermoso por lo que mi nieto me dijo, porque mi nieto hizo el Colegio Santiago Apóstol, egresado en el 18, viajó a Galicia, y da la casualidad que también allá en Galicia habían pedido el cuadro de Castelao para exponerlo allá, y a mi nieto justo le tocó la presentación del cuadro allá. Y mi nieto me contó que el día que se tiene que ir a algún lado, que le gustaría ir a Galicia, porque allá también él se manejó solo, el día que del campamento se iba a tomar café a un barcito, todo así. Así que de Galicia conozco eso, y conozco porque leo libros y todas esas cosas. Bueno, antes estaba en la oficina de turismo, que veía todos los mapas, todas esas cosas de todos los pueblitos, todo. Entonces me parece
que se asemeja también a mi pueblo, porque mi pueblo también así, digamos, tenemos los valles de Calchaquí, que es todo montañoso, así que pienso que... ¿Vos pensás que es parecido a Tucumán? No creo, porque, digamos, Galicia tiene todo el mar, qué sé yo, y nosotros no, allá en Tucumán eso no tenemos, así que es diferente. ¿Y pensás que sos un poco gallego ya, después de No sé, yo, años acá? no sé, no, yo no me, digamos, no es que yo me considere gallego, pero sí quiero mucho la cultura, pero yo tengo apellido Gómez, no sé si serán también, seré descendiente de mi abuelo, mi tatarabuelo, no sé, pero tengo apellido Gómez también, pero nunca como se me dio por averiguar todas esas cosas. Pero sí, a mí me encanta, digamos, ver todo lo que... Y leo mucho siempre de Galicia. Una que ya estoy acá, prácticamente voy a cumplir 55 años con la colectividad y entonces, lógico, uno se acerencia un poco con eso. Bueno, yo te agradezco un montón la entrevista, que participes en este programa especial y todo el trabajo que haces y que hiciste para conservar esto que es la memoria de todos nosotros. Sí, no. Yo, por ejemplo, con el señor Alberto Vázquez también. Ellos que están ahora en la parte de patrimonio del Centro de Galicia me consultaron con cosas de que quieren seguir buscando el Castelao y yo les expliqué que donde hay archivos, que se puede conseguir más cosas, ya encontraron una foto donde está Castelao presentando el cuadro en el Lorenzano, y bueno, y así van a seguir encontrando cosas porque yo sé que todo eso yo lo traje para acá y están acá guardados. Simplemente que bueno, habrá que empezar a buscar y ver todas las cosas que hay. Más de Lorenzano, que ahí como te digo, yo en el Lorenzano era muy querido con la gente esa. Ya lamentablemente creo que ya no queda casi nadie de la gente de Lorenzano, porque estaba mirando en la Junta Provisoria cuando estaba Álvaro Campo y ahí hay varios del UCS, Lorenzano, el Pontevedra y todo eso, y bueno, ya de Lorenzano creo que la mayoría no vive. Creo que el último que murió fue Reinaldo Soto Pelayo. Bueno, así que estoy muy agradecido. Y muy agradecido con el Centro de Galicia y con el Vilalén. Gracias, muchas gracias. No, por favor.